A chegada do bo tempo comeza a notarse na ocupación hoteleira de Sanxenxo. Os establecementos atópanse preto do 100%, unha cifra que dende o sector agardan alcanzar nos próximos días. Bueno, pois estamos empezando o mes de xulio e o certo é que as previsións son boas, temos o hotel prácticamente cheo, estes dous primeiros días un poquinho máis frouxo, pero a partir de mañán xa estaremos prácticamente ao 100%. A estancia media dos visitantes sitúase entre os 4 e os 5 días. A pesar de que xullo e agosto son os meses nos que se alcanza a máxima ocupación, as altas cifras de visitantes poden alongarse ata mediados de outubro. Si hace 15, 20 años hablábamos de que se trabajaba julio y agosto, hoy podemos hablar que estamos trabajando junio, julio, agosto, septiembre, inclusive hasta el 15 de octubre la ocupación se mantiene muy bien. Son moitos os factores que converten a Sanxenxo nunha das localidades máis visitadas de toda Galicia. Dende o sector destacan que o que máis abunda é un turismo familiar que busca a tranquilidade, as praias, a natureza e a gastronomía. É un turismo tranquilo, familiar, con unha amplia oferta gastronómica, con unha amplia oferta de playas de calidade, con moitos establecimientos tamén galardonados con distintivos de calidade. Entón, bueno, pois é unha oferta en conxunto de calidade. La gente viene a Sanxenxo ante todo en esta temporada por el sol y la playa. Claramente somos ese destino vacacional, pero es cierto que la gente también pone muy en valor la gastronomía, el paisaje, el enoturismo, los deportes náuticos, nuestro ocio nocturno que es de gran calidad. Por lo tanto, ese conjunto, esa suma de valores es lo que hacen de Sanxenxo un destino tan especial. O sector do turismo é un dos máis importantes de Sanxenxo. Telmo Martín aseguraba hai uns meses que grazas aos visitantes o paro descende na vila por debaixo do 1%. Os hoteleiros confirman estes datos. Es que las estadísticas dicen que más del 60% de la generación de empleo es turístico, así como se dice que más del 80% del Producto Interior Bruto de Sanxenxo es turismo. Nos últimos anos, a ocupación hoteleira acadou os seus mellores rexistros, sendo o ano máis destacado o 2017. Dende o sector agardan poder achegarse a esas cifras de visitantes.